como di vostede, desde o ano 2011 está con xestión de administradores concursais. E fala vostede, señor Vilas, de que a xestión indirecta non foi nin moi eficiente nin moi efectiva. Como que xestión indirecta? E logo, quen é o que levou a xestión directa? Eu creo que vostede non fala claro aquí. Non. Eu creo que a xestión privada, directa, unha empresa privada, foi un auténtico desastre. Non é a xestión indirecta. Como que indirecta? Son eles os que a levaban. É un desastre pois que nos levou a degradación do inmoble, como di vostede, a darlle pois un pésimo servicio aos veciñas e aos veciños. Xa o di claramente. Goteiras, descochados, vidrios rotos, deficiencia na recollida de pluviais, deficiencia na ventilación, etc. Pero claro, eu, cando estaba lendo eso, estaba dicindo, bueno, pero todo isto que pasa? Que isto veo así porque xeración espontánea? Non. Isto é consecuencia de unhas políticas que son as políticas que fixeron os gobernos do Partido Popular en este concello, que puxo ese aparcadoiro en mans privadas, de xestión privada, que é o que nos levou ao desastre actual. Mire, desde o BNG sempre pedimos que fose de xestión pública directa. E levamos anos pedindo a súa recuperación para sanealo e para poñelo a disposición da veciñanza de Ribeira. Porque para nós, temos comentado moitas veces, o aparcadoiro do Centenario é unha ferramenta imprescindível para facer unha cidade para as persoas. Vale? É un complemento para esa cidade das persoas. É unha ferramenta imprescindible. Porque é moi importante para a peatonalización. É moi importante, pensamos nós, para facer políticas de estímulo e de apoio ao comercio local, á hostelería. E digo imprescindible porque para nós é fundamental. Que é o que queremos nós? Pois nós queremos que esas 456 plazas que ten un aparcamento Centenario se poñan ao servicio das necesidades das veciñas e dos veciños ribeirenses, sen facer negocio a conta deles, con prezos axeitados. Aquí agora, pois, hai unha especie de pequeno dilema, porque na emenda que fai, por exemplo, o Partido Popular, que lle fai a súa moción, falan dos custes. Cando sepan os custes, bueno, señores do Partido Popular, os custes da recuperación son por culpa da mala xestión que fixo o goberno do PP a privatizalo. Claro. Home non, claro. Se fora público iba a estar así como está. Eu lle digo que non, Eu lle digo que non. E hai que ver como está. Imos gastar outra vez nós cartos públicos para recuperar o aparcadoiro e despois darllo outra vez ás privadas para que fagan negocio con todos os veciños e das veciñas. De verdade, imos a coller as pérdidas, socializalas e darlle para que fagan negocio cos beneficios dos privados? Pois nós non estamos de acordo en absoluto. Porque nós, pódese ver, non hai máis que ir a ver o aparcamento, xa sabemos onde nos levou e que pasou coa xestión privada e non queremos repetir. Que queremos? Volver a repetir? Volver a darlle por outros 25, 30 anos e que nos volva a pasar o mismo? Por eso a emenda que lle fago eu que di que o Concello de Ribeira proceda a realizar unha memoria técnica para determinar a xestión pública do aparcadoiro do Centenario e a súa elevación ao pleno para a súa consideración. Por iso, nós o que reclamamos é unha xestión directa, pública e municipal. E creo que é o que temos que ver. Porque o outro, señor Vilas, é negocio. E nós o que precisamos en Ribeira é servizo, sabe? Xa temos un privado. Seguramente ese privado lle veña moi ben a competencia tamén, sabe? Porque o libre mercado tamén é iso, é competencia, non é monopolio da privada. Poden convivir o público e o privado. Pois se poden convivir o público e o privado, fagamos este público porque xa temos a experiencia do que nos pasou sendo privado. Mas nada, moitas gracias.